Ola, son Mónica de Nut, Foampas de Vigo pois pediume este vídeo para potenciar o uso de galego e como non, pois participo porque me parece unha labor super importante a que están a facer e únome. Eu como cantante, música, artista, para min a expresión é moi importante, a búsqueda da miña personalidade, a búsqueda da miña identidade, para percibirme e entenderme mellor a min e mellor a sociedade na que habito, na que vivo. Entón creo que é importante en extensión para todo o mundo, non? Esa búsqueda esa expresión pode incluir unha expresión artística, unha expresión musical, pero tamén, obviamente, a lingua na que nos expresamos. Entón, esa lingua, no noso caso é o galego, e aí está inmersa, está reflectida todos os sons, as accións que facemos a diario, e forma parte da nosa vida, hai un arraigo con ela, queiramos ou non. Entón, dentro deste mundo de globalización, creo que é moi importante sentir ese arraigo e esa identidade, non? Individualmente e de forma colectiva, coñecer a nosa cultura, de onde procedemos, e expresarnos nesa lingua, no noso caso o galego, sen dúbida. Anímovos a normalizar esa lingua.